Paxaro fermoso, paxaro fermoso, cor amarelo como un caramelo. Eu te amo, eu te adoro, mais prefiro un loro. Filliño, meu fillo, pareces de millo, por iso che collo ti no bocadillo. Merendaches xa, Caperuchiña? Si, mamuchi. Agora que me fixo, onde está Timoteo? Por que a súa gaiola está baleira? Vou. Como ía voar? Nunha gaiola ben pechada, Caperuchiña. Miña filla, que paciencia hai que ter contigo. Saíu voando, mamuchi linda, non ía saír nadando. Que triste estou, Timoteo era un canario tan mono. Ah, pero era un mono. Timoteo trinaba polas tardes e alegraba a casa. Aquesta que trina é unha servidora. Timoteo, un timo de canario, mesmamente un plátano disfrazado como unha banana. Como unha banana, e se pasaba o día cantando. Era un plátano canario. Non sei. Anda, toma esta cesta e vai levala á túa avoa que está enferma e só na casa do bosque. Non quero e non quero. A avoa ten enrugas e non fai máis que tusir e arrastrar as zapatillas. Como podes falar así dunha ancianiña tan boa e doce como ela? A avoa é unha antiga, non ten nin internet nin teléfono móvil. Sempre se queixa cando anda a xogar cos petardos debaixo da súa mecedora. Pero, que lle fas ti á pobre avoiña? Nin pero, nin pera, nin mazá, nin maceira. Dixen que non vou e non vou. Eu tamén estou moi maliña. Ai, ai, ai. E pódese saber que odores son eses que de súpeto che entraron? A ver, déixame que os localice. Xa sei. Dóeme un frontal, dous parietais, dous temporais, un occipital, un etmoides e un esfenoides. Chégache con iso ou queres que me doa algo máis? Ai, que nena tan salgada teño, que gracia ten. Non te rías, dóeme, pero que moi moito. Haberá que poñerche termómetro. Meu Deus, Capuchiña, tes 90 graus de febre. E o normal son 36,5. Ves como estou a punto do trasplante? Marco a mesma temperatura que o ángulo recto. Estou mala, malísima. Pois veña, inyección ao can. Ah, no. Xa estou moito mellor, mamuchi. Estou estupenda, magnífica. Anda, toma a cesta e volve pronto, antes de que oscureza. Adeus, mamuchi. Voute botar tanto de menos. Eu a ti, Caperucha, eu a ti. E agora imos ver que hai na cesta. Torta de natillas e chocolate. Que rica. Será mellor que a coma toda, non vaia a caducar. Acábase de me ocorrer unha idea boísima ou malísima, segundo se mire. Lobo, lobo, lobo colorado. Serás tardón, pero que non me escoitas que te estou chamando. Por que das tantas voces, Caperuciña? Co tranquilo que estaba no bosque ata que chegaches ti. Necesito que me fagas un pequeno favor. Se está na miña man. Quererás decir na túa pata. Pois na miña pata, en calquera das miñas catro patas. Deixa de facer o ganso coa pata. Que non son un ganso, son un lobo colorado. Pero falas máis que unha cotorra. Eu falo moi pouquiño, e que xa o notarías, Caperuciña, son de carácter ben tímido. E todo dáme moita vergoña. De feito, nunca ata agora me atrevín a dicirche que. Que apura, que se vai facer noite. Que eu. Eu que? Que eu e ti. Pero que queres dicir, Leire? Que eu e ti podíamos ser. No. Uf, estás como unha cabra. Eu o noivo e ti a noiva. Noivas. Anda, quita, chalao. Perdóname, Caperuciña, non pretendía ofenderte. Que favor querías pedirme antes? Pois que leves esta cesta á casa da miña avoiña, que vive soa no bosque. E procura, xo patacas, non perder nada polo camiño. Se cumplo a misión, quererás ir comigo o vindeiro domingo? Pensareino. Que te crees ti iso? O domingo pola tarde quedei para sair con Alfonso. Alfonso. Vou voando. Menudo paxaro. E agora, nenos e nenas, pais e nais, con. Unha pesada.